Mulleres en Acción, Violencia Cero fomenta a actitude crítica e reflexiva sobre a violencia machista a través da arte contemporánea. Arrinca na semana do 25N a súa edición máis participativa. Vamos a intentar que en todas as accións artísticas o público, os diferentes públicos, participen dun xeito activo, especialmente aqueles públicos máis novos. Só a través da experiencia podemos facer que as persoas se impliquen coa cultura contemporánea e reflexionen, neste caso, sobre un tema tan serio, non? Entón, cremos nesa participación como motor desta cuarta edición que vai arrancar este venres, pero que nos vai a dar 365 días de visibilidade, loita e de berro reivindicativo. No seu cuarto ano percorrerá toda a provincia para cambiar as mentes e loitar contra as violencias machistas. 4 anos de denuncia, 4 anos de formación, 4 anos de información, 4 anos de recorrer toda a provincia de Pontevedra, no espacio público, nas rúas, nas prazas e nos centros educativos, porque é fundamental crear mentes que loiten contra as violencias machistas. Neste caso, o que pretendemos é visibilizar a muller maltratada, darlle voz a esas mulleres que non teñen voz, que non son capaces de sair, decirles que están acompañadas. O programa pretende ao mesmo tempo promover e visibilizar a artistas e creadoras. E facelo a través das artistas, da súa produción, pareceme tamén relevante noutro ámbito que é o de visibilizar o papel da muller creadora, que tantas veces tamén ten dificultades para visibilizar o seu traballo, para ter as mesmas oportunidades laborais que os homes artistas. Realiza un achegamento á arte contemporánea a través do diálogo con todos os públicos, pero prestando especial atención aos máis mozos. O noso objetivo vai centrado fundamentalmente na información e na educación. Gústanos especialmente traballar coa alumnado dos centros de ensino que onde estamos intentando sementar esa semilla da tolerancia, da igualdade, que despois, cando sexan adultos, podan seguir recollendo os frutos. A programación inicia o venres 23 de novembro no Marco de Vigo ca performance Nosotras de Nieves Correa, protagonista do cartel desta edición. O 26 de novembro na Praza da Peregrina, ás 12 horas, Helen Bertels desenvolverá a acción escénica Amor. As actividades, ata 25, continuarán ao longo do ano para que a loita non se reduza a un día sinalado. Que o Día contra a Violencia de Xénero non sexa só o 25 de novembro, e que non sexa só o mes de novembro, senón que sexa todos os meses do ano. Creo que ese objetivo nunca se acada, porque se acadará o objetivo cando se acabe ca violencia, pero se estamos nese camiño, seguiremos adiante nese camiño. Ademais deste programa, a Deputación de Pontevedra desenvolverá outras actuacións encamiñadas á eliminación da violencia e discriminación e á consecución da igualdade efectiva entre mulleres e homes. Mañá, Día Internacional da Memoria Trans, estrearase no Pazo Provincial a curtametraxe Sorrisos Transformadores e o mércores desenvolverase a terceira edición do módulo de sensibilización en igualdade impartido por Mercedes Renda na Escola de Enfermería de Pontevedra.